Conselleira, o eixo atlántico de alta velocidade entre Vigo e A Coruña non contará ata 2017, segundo as previsións da DIF, co sistema de control de velocidade ERTMS que faltaba no accidente do Albion Angrois. As liñas de alta velocidade no Estado dispoñen de distintos equipamentos de seguridade, ASFA, ERTMS e LZB. O ASFA emprégase en toda a rede, incluída convencional, non dá aviso ao maquinista e frea automáticamente cando se rebasa a velocidade nunha segunda baliza. O RTMS e o LZB só actúan na alta velocidade e o ordenador no RTMS actúa sobre o tren rebaixando a velocidade e o LZB, o ordenador avisa ao maquinista e se este non actúa, actúa o propio ordenador baixando a velocidade ata permitida. Tras o sinistro de Angrois, a DIF implantou en Angrois e en varias outros lugares do Estado 349 novas balizas convencionais ASFA. Entre Vigo e A Coruña instaláronse 10 destas balizas. En outubro de 2013, despois do accidente de Angrois, o entón secretario de Estado de Infraestructuras e hoxe ministro de Justicia, Rafael Catalá, anunciou no Congreso que se adiantaría a instalación do RTMS. A súa licitación, sin embargo, produces un ano e medio despois e co tren de alta velocidade en funcionamento. Será casualidade que coincida outra vez con campaña electoral? O tramo do eixo atlántico dende A Coruña ata Vigo contará ademais con 37 túneles cunha lonxitude de 59,2 km, un 38% do percorrido. O máis longo o túnel da Madroa entre Redondela e Vigo con 8.282 metros, seguido do túnel de Meirama e o túnel de Bregua. Os incendios no túnel ferroviario do Canal de A Mancha en 1996, no túneles viarios de Mont Blanc no 99, no túnel de Taurem en Austria en 99 e no de San Gotardo en Suiza no 2001, puxeron de manifesto a necesidade de que os túneles dispuxeran de sistemas de seguridade eficaces para facer posible a súa evacuación en caso de incendio. Despois destes incendios, a normativa internacional sobre instalacións de seguridade nos túneles actualizouse, tanto no que se refira ás instalacións necesarias para a explotación dos túneles en condicións normais como en caso de incendio. O Comité de Empresa da DIF de Pontevedra e o sindicato CGT alertan de peligros potenciais nas plataformas para viaxeiros da estación de Arcade o permitir a circulacións de trens directos a 180 km por hora. Por iso pregunto, garante a Xunta de Galiza a seguridade da liña ferroviaria Vigo a Coruña, a pesar de non contar con todas as medidas de seguridade ata 2017, cumpren todos os túneles do eixo atlántico de alta velocidade con todas as medidas de seguridade establecidas pola normativa internacional? Considera segura a estación de Arcade? Son todas as estacións galegas seguras para as persoas que permanecen nas plataformas? Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.